Boas tardes, no medio deste animadísimo ambiente. Imos falar de estradas. Rubau, FCC, OHL, SACIR, Copasa, Asignia, Sando, Nexo, Aldesa, e un largo etcétera. Que teñen en común estas empresas? Dedícanse a construir infraestructuras, son donantes do Partido Popular e facían parte da Comisión de Infraestructuras do Partido Popular, comisión non estatutaria, pero creada e na que estaban representantes das empresas de infraestructuras e expertos en infraestructuras políticos do Partido Popular. Pois non, estaba o señor Lapuerta, o gerente, e o tesorero Bárcenas. Eu non sei si na mellor das versións que tenta manexar o Partido Popular que di que todos eses millóns que hai en Suiza son do señor Bárcenas nada máis, non son da financiación irregular de todo o Partido Popular ao largo de todos os anos desde que se fundou prácticamente. Sin esa versión bondadosa de que o Partido Popular non sabía nada, non sabía que o señor Bárcenas estaba desviando máis de 50 millóns de euros a Suiza. Pero seguramente tampouco se enteraría, e nos dirán que non se enteraría, de que os empresarios que construyen as infraestructuras e que contratan coa Administración tamén eran os que diseñaban as políticas de infraestructuras do Partido Popular. Porque todas estas empresas, entre o ano 2001 e o 2012, foron adxudicadas con contratos por valor de 12.000 millóns de euros por gobernos do Partido Popular, ben sexa do Estado ou ben sexa das autonomías. Eu non sei se isto penalmente será fácilmente comprobable a relación dunha cousa con outra, pero a verdade é que canta bastante, non? E esta é unha das claves da legislación sobre estradas e unha das claves tamén da política de infraestructuras deste país que máis adiante falarei. Sobre a calidade do traballo do Goberno da Xunta de Galicia na elaboración da lei aprobada en xuño de 2013 xa sobran as palabras. Un ano despois de tela aprobada, con todas as loubanzas por parte do Partido Popular que decía que era histórica, un avance histórico necesario para actualizar a legislación, pois un ano despois, 41 modificacións que hai que facerlle ao señor Agustín Hernández. Ademais das loubanzas, aquela desprecio ás enmendas que presentamos os outros partidos. Moitas das enmendas que presentamos naquel momento, alguna, a máis importante, quitando as anecdóticas, son incorporadas hoxe. Xo avisamos, é unha frase que non me gusta repetir, pero xo avisamos. Galicia en un ano e medio non cambiou, como para que teña que cambiar 41 cuestións desta lei. Por lo tanto, demostra unha chapuza máis dun goberno da Xunta de Galicia que chegou aquí con fama de bo xestor, pero que os feitos non o atestiguan así. Ben, pois a lei de 8/2013 era unha lei continuista que afondaba no modelo desenvolvido nos anteriores 20 anos, que incidía máis na colaboración público-privada, ese negocio para o privado e ese mal negocio para o público, xa que, con respecto á lei anterior do 94, no 94 era considerada a financiación privada como algo excepcional e pasou a convertirse xa como algo habitual. Tamén se incorporaban a posibilidade do cobro xeralizado de taxas en todas as estradas titularidade autonómica, facéndolle xa a pista de aterraxe aos documentos que hai da FAES, dicindo que é necesario que se paguen pola utilización de todas as estradas. Chegará antes ou despois, dependendo da resposta social, pero o Partido Popular non hai máis que ir a ver os documentos da FAES para saber o que vai facer o Partido Popular nos seguintes anos. Neste caso, FAES defende a xeralización das tasas. Tamén se metían na Lei de Estradas de Galicia. Non introducía, por outra banda, novedades nin salientables nin non salientables na racionalización da inversión en infraestructuras, na preocupación ambiental, no consumo enerxético, do cambio climático, do cuidado da paisaxe ou da seguridade viaria. Eso era totalmente secundario para o Partido Popular de Galicia. Non se introduce ninguna novidade salientable que garanta unha maior racionalidade no gasto en infraestructuras. O Partido Popular de Galicia sigue a apostar polo despilfarro en infraestructuras, pola irracionalidade, por darlle negocio a determinadas empresas do sector, por riba do interese xeral e por riba da necesidade dese cambio de modelo productivo tan cacareado e tan pouco practicado.
Claro, é que hoxe vou facer de abogado do diaño e o Partido Popular de Galicia xa lle pasaron incluso pola esquerda os seus compañeiros de viaxe, non? Vamos a ver, o informe da Comisión Europea para a Estabilidade Económica do Reino de España de finais de 2012 decía así: en España xa se abordou en gran medida o tradicional déficit de infraestructuras de transporte, amplia rede de autopistas, líneas ferroviarias de alta velocidade, aeroportos, portos, resultante tamén implica uns elevados costes de mantemento e un alto nivel de servicio da débeda e de pago dos servicios de asociacións público-privadas. Ao mesmo tempo, a rede adolece da ausencia de interconexións interoperables con outros Estados membros e dunha escasa integración entre os modos de transporte, portos e ferrocarriles, instalacións aeroportuarias e líneas ferroviarias de alta velocidade, plataformas multimodales, corredores ferroviarios. Por eso é esencial a realización dun análisis custe-beneficio transparente para cada un dos proxectos de infraestructuras. O Reino de España deberá limitar a súa inversión en infraestructuras aos proxectos para os que exista unha verdadeira demanda e que sexan asequibles tendo en conta os altos custes de oportunidade dos fondos públicos. Non o di os antisistema de Alternativa Galega de Esquerdas, a Comisión Europea. Manda truco que teña que citar eu aquí. Andrés Precedo Ledo, xeógrafo especialista en planificación territorial e alto cargo nos gobernos de Fraga. El acha que, abro comillas, que vostedes entenderán esta linguaxe, as autoestradas e urbanización dispersa, xeradoras de fortes emisións de CO2 e alto consumo enerxético, son solucións do pasado. Lamenta o atraso na implantación da intermodalidade e as redes metropolitanas de ferrocarril ou tranvía, mentras seguimos construindo autovías que, ademais de impactar a paisaxe, proxectan un modelo obsoleto. Mentras escatiman I+D+I, sanidade ou ensino, séguense a despilfarrar en autovías como se fósemos ricos. O Foro Económico Galego propón entre as súas propostas económicas para Galicia un estudo custe-beneficio para as infraestructuras de máis de 5 millóns de euros de orzamento. Pero nada deso ten en conta o Partido Popular e non aparece na lei que deberá rexir nas estradas galegas nos vindeiros anos. Pero ainda máis grave, Ana Pastor e o Goberno Central que está tramitando un proxecto de lei de estradas sí que introduce algún dos conceptos que nos defendíamos nas nosas enmendas e que o Partido Popular non rechazou. É evidente que a señora Ana Pastor vai a seguir defendendo o mismo modelo, pero incluso a señora Ana Pastor e o Goberno do Partido Popular do Estado ten que maquillar as súas políticas e polo menos introducir na lei conceptos que xa xeralmente se aceptan na sociedade. Di, por exemplo, na exposición de motivos do proxecto de lei, se impone así a obligación de resolver os problemas que crea a creciente necesidade de maior movilidade ocupando o menor territorio posible, lo cual determina a prioridade de optimizar o servicio que presta a infraestructura existente antes de construir novas carreteras. Nada disto aparece na Lei de Estradas de Galicia. Tamén crea, por primeira vez, iso que nos introducimos nunha enmenda que di: A segunda sección se refiere a programas, estudios y proyectos de carreteras, introduciéndose medidas de carácter pionero en nuestro ordenamiento jurídico de las obras públicas, como son la obligatoriedad de llevar a cabo análisis coste-beneficio en las actuaciones más relevantes, en la línea con las tendencias normativas de otros países y organizaciones internacionales, y en orden a lograr una mayor eficiencia de las inversiones públicas, o proyecto de estradas do Estado. E agora leo unha enmenda rexeitada polo Partido Popular proposta por Alternativa Galega de Esquerda. A declaración de utilidade pública será xustificada a través dun estudo custo-beneficio específico que teña en conta aspectos económicos, sociais, ambientais, paisaxísticos e o custo de oportunidade, definindo-os regulamentariamente. O dito informe será sometido a información pública, transparencia e impulso democrático e será aprobado pola Consellería competente en materia de estradas. Rechazado polo Partido Popular. E é evidente que o Partido Popular non vai a plasmar nunha lei algo que non está facendo na realidade. Iso poño un exemplo para que vexan que en canto volve a haber cartos, ademais de que nunca se deixou de despilfarrar en infraestructuras, nun país que presenta uns datos de autovías por kilómetro cadrado dos máis altos de Europa, moi cerca de Alemania, con moitos máis quilómetros por habitante que Alemania e que calquer outro país de Europa, que estamos aí á cabeza
de gasto en infraestructuras cuya generación de riqueza nunca fue probada con ningún dato fiable, que só resultan negocios para estas empresas que antes citaba, pois pasan cousas como, por exemplo, a nosa AP9, que non é nosa. En 1984 pasa a formar parte da Empresa Nacional de Autopistas, que é rescatada cando estaba en quebra. Sí, señor Castiñeiras, hai que remontarse. O señor Puy se remontou a Pedro el Cruel, eu non tanto. 1984 foi rescatada con diñeiro público. En 2003, cando estaba saneada, foi vendida por ese Consello de Ministros cuyo 80% dos ministros están imputados, vendida por 1.900 millóns de euros a Sacyr Vallehermoso. Por problemas nas súas contas, Sacyr Vallehermoso, 5 anos despois, sin gastar un euro en cemento, revende as súas autoestradas, que lle costaron 1.900 millóns de euros, e a vende ao Citigroup por 7.900 millóns de euros. Eso sí que é un bon negocio, eso sí que se chama un precio de amigo. Ben, a xestión privada, entre aspas, fai que suban as peaxes e pasen a ser a autoestrada máis cara do Estado. Pagámola, sobre todo, os galegos que circulamos por ela e as galegas. Ben, pois ora resulta que o Partido Popular ten anunciada 11 obras sobre esta AP9 cun orzamento que será executado inminentemente de 312 millóns de euros, entre as cales está a ampliación de Rande, que tamén pagaremos entre todos os galegos e as galegas. E, por outra banda, plantexa facer unha autovía gratuita paralela a esta AP9. Gratuita, como que gratuita? Gratuita, se a vamos a pagar todos. Que gratuidade? De que? Unha competencia máis para a AP9, que xa está perdendo usuarios, e non pasa nada, se perde usuarios, pagaremos todos tamén. O sea, estamos facendo con cartos públicos que pagamos todos a competencia AP9 que tenemos que rescatar se vai mal. Ademais da competencia xa do eixo atlántico de tren, non ten nada en conta. Porque, total, ademais, os números da previsión de circulación de usuarios son sistemáticamente inflados polos sucesivos gobernos. Sempre van a andar moitos coches pola Ponte de Rande, pola autovía da Costa da Morte, pola autovía Santiago do Zón, por todos. Nunca se cumplen os datos de previsión de usuarios. E isto é o modelo que se ve apoiado con esta nova legislación. Ningúnha soa medida adicada a racionalizar o gasto, ningúnha soa medida adicada a reducir a mobilidade, ningúnha soa medida para ter en conta a loita contra o cambio climático, onde Galicia segue a ter números negativos sempre, e aínda por riba, nin siquiera son capaces de arranxar a chapuza xurídica que xa lle advertimos no artigo 28, que, dixémolo no debate, se rían de nós, o Estado interpuxe un recurso de inconstitucionalidade para cambiálo, e agora veñen cunha redacción que supoño que estará consensuada co Estado, pero que vai a ser tamén causante de inseguridade xurídica. O artigo 28, expropiar suelos en situación urbanizada a precio de suelo rural e cederlle o aproveitamento ao propietario do suelo. Eso que afirma dun convenio. Xusto cando a lei do suelo se aprobou para expropiar en base á situación fáctica do suelo. Como van a valorar un suelo rural que xa está urbanizado? Que mo expliquen. Que mo expliquen. Porque eu creo que eso sí que vai ser unha fonte de inseguridade xurídica, xusto do que vostedes presumían cando aprobaron a lei de garantizar a seguridade xurídica. O contrario, vai a garantizar a inseguridade xurídica. En resumen, porque xa non teño moito tempo, é un mal parche para unha mala lei, non é un proxecto para os próximos 20 anos que necesita este país, e isto sí que non é ningún discurso electoralista, pero en canto se mude o goberno deste país, hai que cambiar esta lei inmediatamente. Esta lei está obsoleta incluso para os cánones da dereita que vostedes representan. Incluso para vostedes esta lei está atrasada. Polo tanto, nos mantemos as nosas enmendas e mantemos a nosa posición en contra desta chapuza xurídica. Nada máis e moitas gracias.